Jesús xa o dixo casi todo, eu simplemente darlle as gracias a todos os participantes da carreira do Turrón, porque ademais este ano sabedes que puxemos como condición para inscribirse que todo o mundo tiña que traer, hasta o ano pasado era voluntario, pero este ano puxemos como condición que para inscribirse na carreira do Turrón todo o mundo tiña que traer algún alimento non perecedereiro. Aquí está o exemplo, pois o cálculo que botamos, aquí temos máis de 1000 kilos, de máis dunha tonelada de alimentos, de arroz, de pasta, de galletas, de azúcar, de leite, de aceite, bueno, pois legumbres, hai todo tipo de produtos destes máis básicos, e non é mérito do Concello, evidentemente, este é un mérito da población. O Concello aquí simplemente o que fixemos foi de transmisores desta correa de solidaridade e, polo tanto, pois agradecerlle lógicamente outra vez a todo o mundo que participou e, dende logo, pois o ano que ven seguiremos con esta campaña e Jesús sabe que o Concello, bueno, pois trata de axudar e de participar en todo aquilo que pode e aí estamos, cando hai esa necesidade, aí está o Concello.